boas tardes a todos e a todas. Estamos para a benvida á exposición de fotografía e imaxes con acento negro, promovida polo Club Marítimo Deportivo Cultural Río Grande do Norte. Antes de falarnos un pouco dos e das artistas que forman parte desta exposición, imos disfrutar dunha das artes que xa estaba incluída no cuadrismo medieval, que é a música. Imos facelo da man de Mili Piñeiro. É militar de profesión, pero con alma de cantante, actualmente nos estudios de canto na Escola de Música Municipal de Ouroa, pero leva tempo xa colaborando tanto con Ouroa e con outras asociacións, por exemplo, na Gala contra o Campo. Mili, perdón, vai empezar unha canción de Mecano, me cuesta tanto. Adiante, Mili. Me cuesta tanto olvidarte. Me cuesta tanto olvidarte, me cuesta tanto olvidarte de mil encantos, mucha sensatez. Bueno, para presentar aos 4 artistas que forman parte da exposición que hoxe inauguramos, vou botar man de unha cita a unha fotógrafa estadounidense, Annie Leibovitz, que dixo: un non deixa de ver, un non deixa de marcar, non se apaga e encende, está aceso todo o tempo. Eu que non só como fotografías, mas que cando vou de viaxe, penso que isto é o que debe de definir aos que os fotógrafos de corazón, cuxa cámara supón non son unha extensión do corpo e do ollo, senón que creo que tamén do pensamento e da alma. Pasemos ás presentacións xa. Aquí xa vou a ler máis porque eu penso mellor escribindo. Paco Luna, o primeiro, vamos comenzar con él, é andaluz de nacemento. Empezou no mundo da fotografía aos 16 anos, chamando un tío alá pola illa de Mallorca, non? E traballou como fotoperiodista con varias exposicións e todos coñecemos tamén a súa serie de retratos en branco e negro de persoas do povo. Das fotografías de paisaxes ten publicado unha selección en Estampas de Europa, libro con 122 fotografías de paisaxes do povo, pero que contén tamén un apartado dedicado ao día a día dos mariscadores e mariscadoras. Nesta exposición contamos con 6 fotografías de paisaxes da nosa contorna en diferentes momentos do día. Tenas aí indicado. José Luis Ubiña, de Paimeco, tamén estivo vinculado ao fotoperiodismo, traballando para a edición de Arousa do Faro de Vigo e colaborando co país na edición galega. Actualmente este licenciado en Educación Artística é o mentor da primeira escola de fotografía de Vilagarcía de Arousa e posúe o seu propio estudio fotográfico nesa mesma cidade. E son precisamente fotografías de estudio de personalidades destacadas no noso povo as que cedeu para esta exposición que podemos ver aquí a esquerda. Samuel Arnoso, que presente un deses fotógrafos autodidacta que levan tan dentro a afección que destinou o seu primeiro soldo a mercar unha cámara fotográfica. Esta afección veñe de familia, pois xa o seu pai saía sempre acompañado na cámara e a súa irmá tamén non parte da afección. Samuel prefire as postas de sol e as paisaxes, e son precisamente estas preferencias as que podemos observar nas 6 fotografías que cedeu para a exposición. E deixei para o final a Ana Gondal Álvarez, porque a súa historia da moda fotografía comezou precisamente co club que organiza esta exposición, o Breogán do Globo. Cando a Ana tiña 9 anos, o seu pai daba clases de fotografía na antiga sede do club, na praza denominada hoxe Fonte do Galo. E para que a súa nai tivese un pouquinho de tempo libre, Ana tiña que acompañar o pai a estas clases de fotografía. Esas primeiras horas despertaron nela unha paixón que só iría medrando os anos. Eu recordo a revelando nunha sala de revelado do IES Monte da Vila, ali como alumna máis aplicada de todas, metida, fotografando no patio, e ainda teño un recordo en branco e negro dunha foto que me sacou no patio do instituto. Fotógrafa profesional en activo, a pesar de que os cambios das novas tecnoloxías se levaran a pechar a tenda física que durante moitos anos estivo aberta aquí no Globo. Para esta exposición temos 6 panorámicas do povo. E non quero roubar máis tempo porque creo que o mellor é disfrutar da mirada destes 4 artistas sobre o noso povo ou a súa xente. Moitas grazas a todos e todas por acudir a esta inauguración, a Paco Luna, José Luis Ubiña, Samuel Arnoso, Ana Gondal, sen cuxa colaboración non sería posible unha exposición como esta, ao Concello do Grove e a Concellería de Cultura por cedernos o espazo para leválo a cabo, e a Mili Piñeiro por permitirnos disfrutar da fotografía cun fondo musical tan maravilloso. Despedimos entre un acto cunha nova interpretación de Mili
que nesta ocasión cantará unha canción de película, que é moi chula. Cedo a vosa familia e